Amigas e amigos, benvidos unha semana máis a un programa cheo de natureza. Comezamos Xornal Escolar. Os ecovixiantes de Franciscanas xa tiñan ganas de voltar á acción, e nós con eles. Por iso os acompañamos á súa primeira intervención deste curso. Convocados por Adega na iniciativa Móllate polos ríos, imos ata o Parque da Antena, donde mozos e mozas deixaron todo ben limpiño. Vuelven los ecovigilantes a la carga. Empezó el curso y no puede parar esto, ya son más de 20 años, entonces aunque la pandemia es tiempo duro, pues con las medidas y bueno, las mascarillas y todo lo que mandan los protocolos COVID, hay que seguir haciéndolo y ya veis, primer día y una chavalada enorme. Hay mucho trabajo, ¿no?, que hacer. Hay mucho trabajo, es cierto que el tramo que estamos limpiando aquí en la ciudad se ve bastante limpio, eso les llama la atención porque esperaban recoger porquería y porquería, ya habrá un tramo ahí más adelante, pero en general está el río bastante sano. Bueno, poco a poco y la gente irá tomando conciencia, ¿no? Sí, yo creo que mira, esta es la 13, la 13ª edición que se hace esto, se hace simultáneamente en muchos ríos, más de 50 asociaciones colaboran con ADEGA, que es el organizador, Paco Bañobre y Ransé sobre todo, y los informes que nos dicen es que los ríos cada día están más sanos. Antes yo creo que el río era un poco como el mar, era el vertedero, era el basurero, tirábamos cualquier cosa, pero como les dije a los chicos, el hecho de encontrarse una rueda, unas latas, no quiere decir que el río esté sucio. Más quiere decir que la gente tiene hábitos un poquito de naturaleza mal inculcados, un poquito de mala educación, pero yo creo que ya van siendo los menos. Y a pesar de las nuevas circunstancias nos espera un gran curso de ecovigilancia, ¿no? Yo no pienso parar, aquí cada semana, no, a ver, en nuestro colegio como otros colegios yo creo que el profesor hoy no se tiene que ceñir solo al libro de texto, es decir, hay que formar ciudadanos y el medio ambiente, el cambio climático, el cuidado del planeta, yo creo que debe ser la asignatura primordial, porque como acabemos con esto, no vamos a poder estudiar. Si tú tu planeta, tu casa, la tienes sucia, la tienes mal cuidada, no vas a tener ganas de estudiar y ni siquiera vas a tener libros para estudiar. Por eso el medio ambiente es perentorio, es lo más importante para mí. Bueno, pues vamos entonces a seguir recogiendo. Vamos a seguir, Venga. Estamos os ecovixiantes en acción outra vez. Efectivamente, estamos recollendo aquí cerca do río Miño pois unha pouca basura que hai por aquí. E vos que xa sodes veteranos nesta actividade, sempre hai moita basura que recoller? Sí, sola haber bastante, por desgracia, e parece que a xente estáse concienciando un pouquiño, pero ainda hai algunha que tamén ten que aprender. E que é o que máis encontrades? Pois normalmente plásticos, botellas de vidrio, cartuchos de fumar, pitillos. Moitas colillas, Sí. moitas colillas tamén. Cuánto daño fan as colillas? Ningún. Fan, a verdade que moito, creo que eran, a ver, non sei exactamente, pero máis de 30.000 metros cuadrados de auga contaminaba unha sola colilla. Aparte de ensuciar o río, que bonitos non quedan, a que non? Aparte deso, que outros danos fan? Pois os peixes pódense atragantar con iles ou as tartarugas, non sei se hai, pero se hai, Os patos, pois os patos tamén. os patos. E vos que sodes xa uns ecovixiantes experimentados, vixiastes moito este verán? Pois eu nas vacacións un pouco, se había algunha cabicha por o chan ou vidrio ou outra cousa, intentábalo recoller. Porque ecovixiante é ese sempre, non? Eu tamén anduve limpando o meu pobo, que por desgracia estaba todo cheo de basura. Contádenos que estamos facendo xa aquí. Hoxe estamos vindo aquí a recoller a vasoira que encontramos por o chan tirado. E hai moita. Bueno, bastante. E é a primeira vez que vindes? Sí, é a primeira vez, pero pensamos repetir. E había ganas. Moitas, moitas.
E así, ídanos adiantando un pouco, que basura hai así cerca do río? Suele haber plásticos, refrescos, papeles e máis cousas. E iso de quen é culpa? Quen bota esa basura aí? Todos os cidadáns de Ourense que vimos aquí moitas veces, pois botamos en vez de botar as papeleiras. Portámonos moi mal os de Ourense. Pois, bueno, bastante ben dentro do que cabe, pero sí que a verdade temos que ter máis cuidado e axudar máis ao medio ambiente. Que estamos facendo xa aquí? Estamos recollendo a basura que tira a xente. E é a primeira vez que ves? Sí, eu sí. E tú é a primeira vez que ves? Tamén é a primeira vez que veño a recoller a basura porque temos en Galicia uns ríos tan fermosos e hai que intentar mantelos limpos. E de quen é culpa de que non estén limpios? Da xente, é culpa da xente. Incluíamo eu, por exemplo. Porque moitas veces despistámonos un pouquiño e tiramos un papel, un plástico... Que é o que máis hai? Hai moitos paquetes de tabacos e colillas e por outro lado tamén hai bolsas destas de recoller a caca dos perros, dos cans. Pois plásticos e plástico é o que máis hai. Tú viches algunha vez a alguén tirando basura por aquí? Moita xente, moita xente. A ver, o que pasa é que a xente, pois, a facer aire non se molestan en coller o plástico, sabes? E tamén, hai a veces, pois, eu collo e fago un picnic e así, e voan os plásticos e al fin e al cabo caen no río. Pero non pasa nada si tiramos algún papeliño ou sí que pasa? Sí que pasa porque tú tiras un papel, eu tiro un papel e así fai todos e acumulamos un montón de toneladas, sabes? E por que non podemos tirar nada ao río, nin cerca do río, non só é o río? Porque nos ríos, para empezar, hai moitos seres vivos que co esos plásticos pois ben podelos tragar ou podense, non sei. Hai que cuidar e manter a auga limpa. Bueno, pois vamos seguir recollendo, que hai moito traballo por facer. Vamos. A vixiancia polo coidado do medio ambiente non cesa xamais, e iso sábeno ben os ecovixiantes de Franciscanas, que nos ofrecen unha serie de consellos para que todas e todos tomemos un pouquiño máis de conciencia. Prestade atención, que despois pregunto. Mi nombre es Mariana Moreno. Yo soy Hugo Mazaira. Yo, Mario González. Eu, Gabriel Gallego. Es el lugar donde vivimos y hay que cuidarlo. Porque é moi importante para as persoas. Tamén é moi importante para que toda a vegetación que hai agora siga habendo para as xeracións futuras. É moi importante para que siga habendo hábitats nos que podan habitar os animais. Lo que peor hacemos es tirar la basura por donde se les da la gana porque no quieren tirarlo dentro de donde va. Por vagancia, ter algo na man que temos que tirar e botalo pola aí, en vez de tiralo á basura. Ensuciar en xeral, sexa o que sexa. O sea, botese onde se bote. Para algo están as papeleras e os contenedores, que é para botar o noso lixo dentro, non para estralo pola natureza adiante. Pois vemos lixo no chan, recollelo e tiralo a unha basoira. Tamén, o sea, non ensuciarnos tampouco, porque se limpamos pero ensuciamos nós é como se non fixéramos nada. Reciclar para que haxa menos basura polos ríos e polos montes. También intentar apoyar a las empresas que ayudan bastante a limpiar todo, porque no se desintegra y se queda ahí por muchos años y le hace mucho daño al planeta. Tamén pode pasar que, por exemplo, un animal o coma, a basura, e logo, cando vayamos comelo, cociñalo, pois eso comemos nosotros tamén. Ademais da contaminación e todo o que acaban de decir os meus compañeiros, tamén eu creo que di algo feo, ir paseando por un parque e velo todo cheo de basura. Daña o ecosistema e todo o que dixeron os meus compañeiros. Somos ecovixiantes, creo que porque gustanos a natureza
E ademais pásase moi ben, o sea, algúns dirán a ir por aí recoller basura, pero non, a verdad que é moi divertido, pasas un bo tempo cos teus amigos ao aire libre e tamén te entretes un pouco, non é só todo estar metido na casa. É unha actividade moi divertida para ir cos amigos e ademais limpamos o medio ambiente, que iso é o importante. Hacemos cosas buenas mientras la pasamos bien. Fomentar a educación social e protexer os máis cativos é unha das misións da Asociación APES. Hoxe achegámonos a coñecer as súas instalacións e a súa coordinadora, Susana Pérez, vai nos contar en que andan traballando este ano. Estamos con Susana Pérez, coordinadora de APES, que nos vai falar un pouquiño sobre, as labores que desenvolve esta asociación. Bos días, pois nos as labores que desenvolvemos están enfocadas a 3 liñas de traballo. Unha delas concretamente enfocámola no ámbito educativo, rapaces e rapazas, que non teñen ningún tipo de problemática, pero o que tentamos coas actividades que facemos é precisamente eso, previr a aparición de comportamentos ou condutas de risco nos máis cativos. Dentro destes programas que tendes escolares, cales son así os grandes éxitos de participación? Pois temos, digamos que son dous programas especiais, os que temos un agarimo especial tamén. Un deles é detectives sociais e outros investigadores sociais. Detectives son proxectos propios que nos desenvolvemos, na que os rapaces e rapazas se dedican a coñecer realidades e tentar modificalas. As realidades, a prevención da violencia de xénero, o acoso escolar, a violencia no ámbito da familia. E investigadores sociais xa son nenos un poquinho maiores. É un programa que facemos colaborando coa Fundación Barría, unha fundación de aquí de Galicia. Con eles, os proxectos que levamos a cabo son para previr o vandalismo na cidade e previr os delitos forestais, que, por certo, aquí en Galicia hai moito traballo que facer nese ámbito. Aí, en calqueira destes dous proxectos, temos unha participación bastante alta de alumnado. Concretamente, desde o ano 2013, que iniciamos todas estas accións que se desenvolven ao largo do curso académico, máis de 1.600 nenos e nenas participaron nestas actividades. Entón, para nós é un éxito a aceptación que ten nos centros educativos e o resultado que ten cos nenos e cas nenas que participan. Este ano como se presenta con esta nova realidade? Pois este ano, agora mesmo, proxectos propios da entidade non estamos a desenvolver, estamos un pouquiño a expectativa de como evoluciona toda esta situación. Durante o Brau si xestionamos unhas actividades nun centro cívico de Ourense concretamente, e o que fixemos foi traballar moito a intelixencia emocional dos nenos e das nenas. Todo o período que estiveron confinados tiña moitas cousas que contar, moitas cousas que expresar e moitas cousas que quitar fora, esos medos, esas incertidumbres que pasaron e eses medos que ainda continúan. Entón, se traballou basicamente eso, na intelixencia emocional, expresar esos sentimentos, coñecer técnicas para relajarse, para levar mellor as situacións que viviron e que, polo que vemos, seguiremos a vivir durante unha temporada. E agora que levamos xa unhas semaniñas de curso, os nenos están nos dando unha lección en este tema? Pois eu penso que sí, os contactos que temos con distintos centros educativos por outros proxectos que estamos xestionando, colaborando con outras entidades, o que din que os nenos son uns campeóns que nos están dando unha lección a todos de comportamento, de responsabilidade, sobre todo eso, que teñen moi claro o que hai que facer, cousa que non temos moitos adultos, E froito deste obradoiro naceu un manual, non? Exacto. Este Brau, nos en todos os proxectos que desenvolvemos aplicamos unha metodoloxía que se chama aprendizaxe e servizo. O que queremos con ela é que os nenos e as nenas que participan nas actividades sintan que o que les están aprendendo pode ter un fin social. Neste caso, elaborouse este manual, onde os rapaciños e rapaciñas que participaron contaban cales foron as súas vivencias durante o confinamento e
e as actividades que lle foron útiles a eles, non? Distintas actividades, pois o que falábamos de relajación, xogos, neste manual o que se recolle basicamente son esas vivencias dos nenos e das nenas e as actividades que poden servir para levar mellor a esas situacións, non? Eles foron os que aportaron todas as ideas, fixeron un diseño, extraordinario. Aquí se pode ver tamén como traballamos con eles o diseño do manual. Este é o resultado. Compartímolos cas dúas federacións de AMPAs, de aquí de Ourense, ca Federación de AMPAs de centros públicos e ca Federación de AMPAs de centros concertados, para que o difundiran entre as súas AMPAs asociadas, para que chegue aos pais, porque, tanto a pais nais e docentes, non? Porque, é unha ferramenta útil na que poden ver reflexadas as actitudes que teñen os seus alumnos e tamén, actividades para traballar con eles. E así un pouco, vos tanto como asociación como educadores, que conclusións sacastes da inteligencia emocional dos nenos? Pois que hai que traballar moito cos nenos, darlle moitas ferramentas para que eles aprendan a xestionar situacións complexas, que nestes intres é esencial, non, traballar ese ámbito, sobre todo na infancia. Pois moitas gracias por recibirnos e seguiremos traballando todo o curso. Perfecto, moitas gracias por vir aquí a coñecer a nosa labor e as nosas instalacións. Mentres reflexionamos sobre o noso papel medioambiental, imos facer unha pausa e logo volvemos co xornal escolar.